Ir ao mercadillo de Trisa, que é un mercadillo que se celebra periódicamente os martes e os venres. E a nosa función alí, primordialmente, é controlar o acceso, controlar que todos os vehículos que acceden estén en regla, controlar que todos os feriantes que van a poñer os postos teñan autorización en vigor, colaborar co personal municipal que vai estar alí e dar un pouco de seguridade á zona. ¿Qué tal? Entraron muchos ya, ¿no? Salta, Aldo. Traes la lista ahí. ¿Cómo es su nombre? El DNI lo tiene por ahí, ¿eh? Vale. Puedo continuar. Todo correcto. O que acabamos de facer é pedirlle autorización municipal, porque neste caso non nos coincidía o papel que temos nós co que traía el, porque o acaba de renovar. E nos, claro, tardan un pouco desde o Concello en actualizarnos, digamos, o listado. Hai coches que non paramos porque o recinto de Frisa alberga tamén instalacións municipais. A xente que non vai en furgonetas, pois damos por sentado que vai usar as instalacións municipais. Non podemos parar a todos porque xeraríamos aquí unha cola e non darían montados postos. Tiene por aí el DNI? ¿Quiere el mío o el de Sí. El de la ¿Quién autorizado. pide el autorizado? ¿Quién es el autorizado? El autorizado soy yo. O sea, el puesto está a su nombre, ¿no? No, el puesto está al nombre de ella. Ah, Yo pues- soy autorizado. ¿Qué más? Con G de gato, ¿eh? No con J. Vale. No filtro de entrada, maiores de comprobar que os feriantes teñen o autorización administrativa para montar o posto. De paso, xa que estamos e facemos un filtro, pois comprobamos por medios telemáticos a placa de matrícula si está con ITV e con seguro en vigor, lóxicamente. Denuncia de seguro e ITV, non? ITV. Sí, bueno. Vale. Va, de ITV naturales a partir de mañana. Vale, de acuerdo. Venga. Aprovechar los buenos precios. Tienen aí grabado en el suelo el número de puesto. A veces quedan postos vacíos porque non veñen todos os días, sí que o teñen que cumplir, porque ademais se non o cumpliran, viría o que ten o posto asignado e querría montar no seu lugar, como é lóxico. Aquí estamos en el mercadico, aquí a ver si ganamos para comer. Gracias a ahora que mandó un sitio nuevo y estoy muy contento, ¿eh? Bueno, a xente valora, porque a todo o mundo lle interesa cumplir coa normativa e que os demais cumplan. E ademais, non permitimos que monte nadie que non está autorizado, que non paga os seus impostos como eles, e iso penso que o terían que valorar, sí.